Cerceda conseguiu vencer tras máis dun mes en conseguilo. Foi frontón correoso rápido de Bouzas. Quique Cubas ia volver tolos aos centrais. Caía un lado ou outro. Aquí tiña a primeira clara. Rouballa a Bruno e ao seu remate despexoaron o traveseiro. E esa xogada non ia acabar aí. Lanza o córner Marco Remeseiro e o propio Quique Cubas que enmarca tras un barullo na área. Toca a Rodri e Quique Cubas máis listo que todos mete para dentro. 1-0 no campo do Roxo. O Cerceda apretaba, pero a partir do golo rápido intentaba reaccionar. Por medio do balón parado, tanto Llavé como Pablo Carnero, como vemos esta imaxe, provocaban que Darío tivese que reaccionar. Comezaba o segundo tempo e o control do xogo volvía a ser do Cerceda. Marco Remeseiro perdoaba con toda a portería para él. Quique Cubas seguía aparecendo por todos lados e soltaba este latigazo que se ia ao pau. Impacientaba o público presente no estadio Roxo, pero inda que intentaba, o rápido non era capaz de reaccionar. Vitoria vital para o Cerceda e o rápido que se alonxa dos postos de playoff. Tuvimos moitísimas opcións para facer gol. Bueno, o Bouza solo un balón parado inquietou un pouco a nosa portería, pero creo que fomos merecedores incluso de sentenciar o partido, de ganalo con máis diferencia. Non me sinto para nada, digamos, cuestionado todas as semanas, como é un pequeno rumor que hai aí todos os días, non? Pero eu traballo para que o equipo faga o partido como que fixo hoxe.